parte dela. Se o segundo fose o que habría que aplicar, home, non é moi doado que collerades as parcelas maiores, que son as que teñen a propiedade de máis do 50%, e obligarades ao resto. Iso non é moi difícil. 10 anos dan un prazo máis que dabondo para chegar a algún tipo de acordo. Sobre todo, cando, como di o Concelleiro de Industria, e podemos afirmar nós tamén, os propios empresarios o demandan. Non entendemos entonces por que 10 anos despois non está. Se se demanda por outra parte, pois o problema pode estar aquí, non? Digo, non sei onde estará o problema. Pero bueno, miren, no punto 4, no tema de negociar, nos incluímos aí, Xestur está aí incluída. Se non se quere entender que Xestur está aí, nos podemos poñer, Xestur está incluída. Vale? A negociación tamén se ten que facer con Xestur. Por certo, eso de que Xestur nunca, o bueno, o Concello nunca tuvo oportunidade de participar na xestión de Chan e demais, nos hasta onde chegamos, aquí neste pleno, se nos informou unha vez, non sei se foi Ana, xa non recordo quen foi, que do outro proxecto que vamos a falar despois, que é a ampliación de Penaturreira no sector 01, hasta onde nos chegamos, Xestur dixo non temos capacidade económica para desenvolvelo, que o faiga o Concello. E hasta onde nos chegamos, hai un acta da Mesa do Carbón, donde o Concello di que sí asume facelo, ainda que despois tamén é certo que dixo que non, porque non podía. Bueno, hai oportunidade ou polo menos. Pero vámonos a quedar ca parte positiva. Por certo, estábolo centrando exclusivamente no primeiro punto, fundamentalmente no primeiro punto, nos airíos. Hai que decir tamén que a ampliación dos airíos son 140.000 metros cuadrados de uso industrial. 140.000 metros cuadrados de uso industrial. Nós estamos dicindo que hai uns 25.000 sin uso, sin facer nada nas parcelas. Co cal, cando pensedes nos empresarios locais, pensade tamén en aqueles que desenvolveron o seu proxecto. Porque eles desenvolveron, cumpliron cas condicións, e os outros levan 10 anos sin facer nada, nin pedir prórroga. Logo, non pensedes exclusivamente tamén no resto da poboación. Pensade tamén naqueles empresarios locais que son capaces de cumplir cas súas obrigas, mentras outros, polas circunstancias que sexan, non cumplen. Non estamos falando que ali se estuvera especulando todo o mundo cos terreos, ni moito menos. Pero bueno, quedémonos ca parte positiva. O Concelleiro neste caso fai unha proposta. Nós asumimos proposta, pero queremos de poñer data. Non podemos quedar nosotros, bueno, 10 anos xa creo que non, non? 10 anos xa creo que non, non, Juan Carlos? Pero bueno, outro ano medio esperando. Non. Nos gustaríamos que se puxese data. Estamos dispostos a retirar esta moción, pero dámonos de plazo ao seguinte pleno ordinario. Si para o seguinte pleno ordinario non hai nada, esta moción volve. E volve nos términos nas que está establecida. Pero 2 meses de plazo parece un prazo bastante xeneroso. Pero tamén queremos dar porque nos parece que o tema é prioritario e urxente para o Concello. E se isto vale, cando menos, para incentivar que se reactive ou que se poña máis intención no que hai que facer, nos cumplimos ca nosa función. Sí. Vale, gracias. Non me queda gracias. No, gracias por la propuesta y más por la flexibilidad. Retírase, pero co compromiso de que antes do seguinte pleno ordinario concretamos. Ben, por retirada esta moción, pasamos á seguinte, que é moción para posibilitar o pagamento fraccionado de tributos do delegado. Votamos a inclusión, votos a favor? Sí. Ben, moción para posibilitar o pagamento fraccionado de tributos. O Grupo Municipal de Benegas solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Punto número 1, demandar do Concelleiro de Facenda a incoación do preceptivo expediente para a adquisición dun programa informático que posibilite, entre outros aspectos, xa demandados por a Tesorería nas súas memorias dende fai anos o pagamento fraccionado da totalidade de tributos e demais ingresos de dereito público de devengo periódico e pago anual. E punto número 2, demandar do Concelleiro de Facenda a incoación do preceptivo expediente ca finalidade de modificar a Ordenanza Xeral de Xestión no senso de que as débedas tributarias de outra natureza de devengo periódico e pagamento anual poidanse facer efectivas en período voluntario de pagamento entre os prazos marzo, xuño e outubro, previa solicitude das obrigas ao pagamento en os que se incluirán a totalidade de tributos e demais ingresos de dereito público de devengo periódico e pago anual. Sí, Manolo.
No tengo nada que añadir, non teño nada que añadir, estou de acordo con você. Xuntos? Sí, Toni. Bo día. Sobre esta moción, bueno, é unha cuestión que xa levamos falado en diferentes ocasións. Nosotros, pola nosa parte, xa anuncio que vamos votar en contra, máis que nada porque, a ver, son cosas que levamos tempo falando e que se está traballando nelas. Non é que o que se vai a facer ou deixar de facer a raíz dunha moción que presente o Bloque, de cosas que ten sentido, que se tratan e que se fan. Con respecto ao punto número 1, aproveito para informarvos como está o tema. Falado aí hoxe a primeira hora co tesoreiro, ten mirado xa en outros concellos programas que poden ser útiles, e despois con respecto ao punto 2 veremos se pode facer ese tipo de fraccionamentos, se pode facer máis cousas. Por eso, quero dicir, o segundo é tributario do primeiro. Por lo tanto, ten mirados 4 ou 5 programas, como me dixo literalmente. Desde mediados de decembro non volveu a avanzar máis no tema, por razóns obvias, que a final de ano a tesorería está desbordada cos pagos de finais do ano e agora a principios de xaneiro o mismo, porque hai que facer frente aos pagos que se aprobaron xusto a finais do ano, que son bastante importantes. Me dixo que unhas semanas terá o informe feito e non lo pasará. Cando estes informes se comunicarán, me imagino que propoñerá un programa informático que terá o seu coste e que nos orzamentos deste ano se reflexará. Por lo tanto, está ben a moción, pero é innecesaria. En canto ao punto número 2, quero recordar que fomos nosotros que na Ordenanza Xeral de Xestión aprazamos ou establecimos a posibilidade de aprazar e fraccionar as temelas tributarias deste Concello, que hasta que o fixemos nós nunca se fixera. É dicir, é unha cosa que se podía ter feito no 95, no 2000, no 2005, e o fixemos nós. E iso xa existe porque nosotros o fixemos. Por que non se pon esta posibilidade que vosotros ofreces aquí? Pois porque directamente, como se dixo tantas veces, no programa informático que actualmente regula a tesorería, non se prevé. Entonces, primeiro, vamos a ver cal é o informe do tesoreiro. Unha vez que informe o tesoreiro e se vexan cales son as posibilidades do programa informático que se acorde comprar, veremos si cabe esta posibilidade, que seguramente sí, e o mellor caben máis e millores. Por lo tanto, non vou votar a favor de algo que seguramente se poderá levar a cabo, pero o mellor se pode levar a cabo de mellor maneira. Por lo tanto, non ten sentido, antes de que o tesoreiro informe cal é o programa informático que é o mellor para este Concello, pois aprobar esta moción. De todas formas, gracias pola iniciativa, pero xa digo, vamos a votar en contra porque estamos traballando nesto, pues acabo de informar de como está a cuestión e a medida que vayamos avanzando no momento con respecto a este tema en concreto, no momento que o tesoreiro emita o seu informe, pues se vos remitirá unha copia e nada máis. Moitas gracias. Sí. Nada, pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Pasamos á seguinte, que é moción para o desenvolvemento de solo industrial, tamén do BNG. Votamos a inclusión, votos a favor? Sí, BNG. Bueno, pois, insistindo no anterior, xa foi algo que preguntamos no seu momento, tamén foi unha das propostas que fixemos e era algo que non entendíamos. Non sei se hoxe se nos pode dar algunha justificación que seña o argumento de peso para que nos podamos cambiar a proposta. Nos o que decimos é que o sector 1, a ampliación, o que se conoce como ampliación de Penapurreira hacia a zona de Maciñeira, pois modificouse as normas do Concello, fíxose esa modificación, tramitouse, aprobouse, e hasta onde nos chegamos, o que se decidiera desenvolver esa superficie industrial en 2 sectores. De feito, a proposta da empresa contratada por Xestur para facer o traballo era que, debido a distintos inconvenientes que había, pois era mellor facelo en desos 2 sectores e, concretamente, proponía desenvolvelo un con un proxecto con plan parcial, perdón, e outro con un proxecto de sectorización, con plan de sectorización. Chegouse incluso a cuantificar un dos sectores canto sería o seu proxecto de urbanización, por lo tanto, o proxecto de urbanización tamén estaríamos falando de uns 18 millóns de euros, máis ou menos, sobre 20 era o que había no plano da minería para utilizar para a ampliación de Penapurreira,
E, bueno, é certo que os fondos da minería, vamos a deixar así, é certo que non hai carto para desenvolver esa parte, pero non é menos certo que si se poden ir dando pasos para que no momento que se pode desenvolver non ter que tramitar documentación e estar esperando por un expediente administrativo para desenvolver chan industrial. Entón, nosa proposta que facemos é que se vaya iniciando ese procedimento, é dicir, do sector 01 de Penaturreira, da fase A que se chamaba, pois que se vaya tramitando a documentación urbanística, concretamente o que sería o seu plan parcial, para poder ir desenvolvendo esa superficie. Sí. Nesta moción, bueno, xa che unha solicitude que fixeche xa en algunha ocasión, se che dixo que sí, que non habría ningún problema, que o levaremos adiante. Tamén xa adiante non vamos votar en contra, porque estamos sobre o tema. Teño pedida unha reunión en urbanismo, explicoche agora por qué. Ti sabes que co cambio da lei do solo, no tema dos urbanizables delimitados e non delimitados, no que era o urbanizable delimitado, que parece ser o caso deste. Entonces, si se pode facer ou levar a cabo isto que plantexades, e que se é posible o vamos a facer independentemente da moción. Ocurre que nos teñen que aclarar en urbanismo si ese solo sigue estando delimitado ou non, porque a delimitación non só conlevaba un tema xeográfico ou de ámbito, sino tamén levaba unha cuestión temporal. Sé que no texto do desenvolvimento da modificación puntual non aparecía nada relacionado cos plazos. E entón, en urbanismo, que nos teñen que decir é si independentemente de que nos establecer a plazo podemos seguir considerando este suelo urbanizable industrial delimitado e, polo tanto, en vigor e, polo tanto, non hai máis que encargar o plan parcial e facelo para, no momento, pois, que se entenda que hai fondos ou ver se se pode falsificar, mentre que todos sabemos que en Penaturreira, por unha cuestión de orografía, o movimento de terras que había que facer completo e había que destinar, non recordo, pero creo que eran uns 24 ou 26 millóns de euros antes de ter un solo metro cuadrado de solo industrial, co cal o mellor había que facer un replanteamento e ver se no momento de que haga fondos ou se busquen eses fondos, pois o mellor cambiando a ubicación de sitio ou indo co planteamento que se fixemos o día a Parral, pola orografía máis fácil, pois o mellor con menos cartos se teñen máis metros cuadrados, eso aproveitando a reunión que va a ter ou que va a convocar o compañero Juan Carlos, pois é algo que hai que ir falando tamén, plantexando ao futuro. E entón, unha vez que teñamos esa consulta feita, digamos, o plan parcial, si se sigue considerando desde o urbanismo Santiago, sigue considerando un solo urbanizable industrial delimitado, independentemente dos plazos, pois elaboramos un documento que, digamos, económicamente non é moi gravoso, e se resulta que deixou de estar delimitado por non estar establecido un plazo, pois teremos que reunirnos e falar e tomar algún acordo. Simplemente, neste caso, por eso vamos a votar en contra, porque non sabemos se o que estamos aprobando se vai poder levar a cabo ou non, pero se pode levar, se é posible, se sigue sendo un solo urbanizable industrial delimitado, o levaremos a cabo. Estamos pendientes da consulta, de que nos den cita por urbanismo, no momento que se nos decide que non resolva a dura, tamén vola comunicamos. Gracias. Bueno, o argumento está ben. Votar en contra porque xa o está desfacendo. Bueno, a modificación de normas é do ano 2012, a aprobación definitiva, 29 de xuño de 2012. Creo recordar que en este pleno tes indicado que tiveches distintas reunións en urbanismo para falar de distintos temas, non? O último, creo recordar que foi da cooperativa de vivendas, falaches tamén algo do poblado das Beiras, algo así, non? Se non nos equivocamos. Ben, acabamos de dar un debate sobre a necesidade de chan industrial, a urxencia que eso implica e que reconocemos todos os grupos políticos, pero resulta que, a hora da verdade, desde o ano 2012 ainda non fixeches esa consulta. Entendo que non tiñades por que facela no 2012, porque, se non recordo máis, a modificación do lei do solo é do 2016, correcto. Entonces, tivemos desde o 2012 hasta o 2016 para desenvolver este chan, non fixemos. E agora temos que facer unha consulta porque cambia a lei do solo. Bueno, votar en contra porque xa estades nelo é un pouco contradictorio tamén, non? Porque, bueno,
os vosos intervalos temporais son o que son tamén, non? Estamos nelo desde o 2012, non, estamos nelo pois desde que, non sei, pero desde fai pouco, cando menos desde o 2016 para adiante, que é cando se modifica a lei do solo. Despois, a respecto do que dis tamén, de si, claro, hai que facer moito recheo, merece a pena ou non e tal, eu creo recordar tamén que vos dedicaches 2 millóns de euros do Concello das Pontes a comprar superficie industrial por ali, ou parcelas por ali, non? Home, pois habría que sopesalo antes, non? Home, se ahora estás dicindo que aquí hai que mirar, que igual hai que facer moito recheo e hai que cambiar a ubicación, por eso falabades da Parral, pero gastache 2 millóns de euros comprando terreno industrial ali, bueno, algo non concorda, cando menos. A nosa, se che verdade, danos igual se é a Parral, se é o polígono tecnolóxico da Vilavella, se é Penapurreira, se son os Airíos, o que queirades, chamadelle como queirades. Pero, por favor, espabilade un pouco no tema industrial. Espabilade. Estamos falando, fai un cacho dos Airíos desde o ano 2006, estamos no 2018. Estamos falando ahora de Penapurreira, 2012, estamos no 2018. A ver, si de verdade, como afirmades, estades preocupados polo tema do chan industrial, e se é verdade tamén que é unha das vosas prioridades, demostradme. Porque, a ver, se hai que traer mocións para evidenciar esta cousa, xa é preocupante. Dificilmente nos podemos contentar con estes argumentos, dificilmente. Por lo tanto, nos a moción, por moito que digades que estades traballando nela, vámola manter, porque nos parece que é normal. Por certo, eu creo que o plan parcial está elaborado, non hai que elaboralo, non? É un documento feito. En todo caso, claro está, desde o 2012 hasta agora, habrá que actualizarlo, evidentemente, por esperar, tamén ten esos inconvenientes. Non che pedí que retiraras a moción, nin estou aquí para contentarte nin a ti nin ao resto dos compañeros, e para, evidentemente, para trasladar da maneira mellor posible, o máis veraz, a información da que dispoñemos ou no que estamos traballando. Entonces, en fin, por aí, eso. Evidentemente, claro que compramos terreno en Penapurreira, e sabes que a final do ano pasado aprobamos unha partida para seguir comprando, e este ano espero que dé tempo a seguir comprando, poder elaborar os expedientes e seguir comprando. Eso é un compromiso que temos e que vamos a manter. É dicir, o feito de que inmediatamente non interese, por o mellor por imposibilidades, estamos falando de, se non recordo mal, pero que andaba por encima dos 30 millóns de euros o desenvolvimento da fase que faltaba. Ao millor, pois, en función das disponibilidades, pois hai que buscar alternativas. Unha delas que temos e que vamos a levar a cabo é a zona de Porto Roio, que son 220.000 metros cuadrados, que estamos mirando tamén a maneira, os instrumentos para levar adiante. O feito de que non se publicite non significa que non se este traballando. O tema da Parral sempre é algo que temos en carteira e que alegamos no seu momento o plan de áreas industriais de Galicia elaborado pola Xunta, porque entendíamos que si debemos depender de recursos propios, pois facilmente máis inmediato ou máis barato desenvolver chan industrial ali. Pois unha cousa non é incompatible coa outra. É dicir, o feito de que nosotros teñamos a posibilidade de os terrenos a disposición para elaborar no momento en que se poida chan industrial en Penapurreira non significa que vayamos a abandonar o proxecto de Penapurreira. O que digo é que non por deixar de elaborar determinados instrumentos técnicos se retrasa a creación de chan industrial neste caso que é o que ti tratas de relacionar, posto que non fixemos un determinado documento técnico, por eso hoxe non hai chan industrial, non, porque ainda que estuvera o documento técnico elaborado, é obvio que hoxe seguiríamos sin chan industrial nese caso, é obvio, non é unha causa e unha consecuencia, ainda que ti queres facer evidente, e é evidente que nosotros vamos a seguir traballando en todos os aspectos, que non somos todos os áxiles que nos gustaría, evidentemente, que é unha costa, unhas cuestións extremadamente complexas e dificultosas, seguro, pero é obvio que nosotros vamos a seguir traballando en todas esas posibilidades, en todas e cada unha. Ben, procedemos á última intervención, Vale, estamos dando voltas xa sen o sentido do corpo. Moi ben, veña, pois primeira parte da intervención. Fai tempo que non nos contentas, Toni. Fai moito tempo, e xa sabemos que esa non é a túa responsabilidade aquí. As túas obrigas son outras,
que son as que estamos demandándonos que cumplas. Esas, non que nos contentes. Evidentemente, nós estaríamos contentos se as fixeras. Eso, o primeiro, non? Como decías ti. O segundo, proxectos tedes moitos. Portorroio, acabas de falar agora. A Parral, Parque Tecnolóxico da Vilavella. Gostaríame que me dixeras cantos metros cuadrados industriais desenvolvichedes vos. Segundo, ou terceiro, perdón, estás dicindo que parece que o BNG, onde se envolver un documento, xa está o chan industrial. No. Pero ti tamén sabes, e tens que saber, e tens que afirmalo tamén, que este requisito é previo para poder desenvolver chan industrial. Co cal, aínda que hoxe che viñeran 20 millóns de euros e puideras desenvolver esa superficie, non poderías empezar a obra. Por qué? Porque terías que tramitar documentación. E a pregunta é, por que non se tramitou desde o 2012? Que perxuicio habría aí? Ningún para o Concello. Ningún, porque o documento está elaborado. Está tan elaborado que ese presuposto do que falas ti de 30 millóns de euros por aí, non, mira, 17.696.612,66 euros do ano 2012, de febreiro de 2012. Pero este é un documento que ten o Concello xa, é un documento que ten o Concello. Bueno, insisto, nós non estamos pedindo aquí que nos contentes, estamos pedindo que cumplades cas vosas obrigas, non? E, polo tanto, o que pedimos é que traballedes para desenvolver chan industrial, pero de forma concreta, non con proxectos, non? Sino con algo concreto. Repito, tramitar esta documentación, acabo de decir tío ao principio da túa intervención, da túa primeira intervención, vamos ir a Santiago para ver se a podemos tramitar. Bueno, pois vai canto antes e meto así. Gracias, Kiko, e canto antes, e cando teña unha resposta clara, tamén vos la trasladarei. Tamén é certo que para poder chegar a facer cousas hai que facer proxectos, e mellor para que saia un hai que elaborar 10, e iso non é nada malo. Isto é como hai que planear moitas cousas para que che saia unha vez, e sabe lo que aquí as cousas, por desgracia, funcionan así. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor? En contra? Pasamos á seguinte moción, que é moción para a construción da residencia xeriátrica do BNG. Votamos a inclusión. Votos a favor? Sí. Sí, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. Punto número 1, considerar a dotación do servicio dunha residencia xeriátrica nas Pontes como esencial, prioritaria e estratégica. E punto número 2, demandar da Concelleira de Benestar Social en coacción do preceptivo expediente para a construción dunha residencia xeriátrica nas Pontes. Sí, Manolo. Bueno, igual que pasou a moción anterior, é unha moción na que vou votar a favor porque é outra das demandas que teño feito, que repito pleno tras pleno desde o momento cero, que son concelleiro, co cal nada máis que engadir a todo dito nestes últimos plenos e, polo tanto, considerando a necesidade social, a necesidade de dotar este servicio, pois, evidentemente, apoio a moción. Xuntos? Nada. Sí, como nas mocións anteriores tamén vamos votar en contra, evidentemente non porque estemos en contra dunha residencia xeriátrica, porque nosotros somos os primeiros que a plantexamos certamente nos nosos programas electorais e que levamos anos traballando para que se leve a cabo. E con toda certeza, se estamos o tempo necesario o suficiente aquí, o conqueriremos, seguro que o vamos a conquerir. Non vai a depender que se fai a residencia xeriátrica de que presentedes unha moción ou presentedes dúas ou que presentedes 5. Non vai a variar nada en absoluto. Ora, se pedides información sobre a residencia xeriátrica, pois se dirá como está o tema. Sabedes que estamos traballando neso, que hai un proxecto que este ano veredes, porque unha cousa son as intencións e outra cousa son os actos. No orzamento para este ano, que dirá, espero que canto antes a estes sábados de plenos que podamos debatir entre todos, virá a partida a dotación económica para a construcción da residencia xeriátrica, que eso sí que é o que vale, e non as mocións, porque, en fin, digamos, como orzamento
do Concello a expresión das intencións políticas deste equipo de goberno, pois aí se verá manifestada, reflexada o orzamento para a construcción da residencia. Por lo tanto, non vai depender a construcción da residencia xeriátrica, nin vai ir máis rápido polo feito de que presentes unha moción 2 ou 3. Quero dicir, me alegro que estemos todos de acordo no tema. Ojalá podamos ser o máis asís posible. Seguramente levará máis tempo do que nos gustaría, pero que se vai facer se nosotros chegamos, se gobernamos o tempo suficiente, que non lle quepa dúbida a ningún veciño das Pontes, nin a ningún concelleiro deste salón de plenos. Ben, bueno, precisamente o motivo de presentar a moción é que tendemos, como decía o compañero do PP, que é algo que é unha necesidade social, que, como di o primeiro punto, que é algo esencial, prioritario, estratégico, algo que para vos levades dicindo dende o ano 2010 que é importante. Entendemos que 8 anos despois xa vai sendo tempo de ter un... Bueno, que as palabras de proxectos, a falta de un, temos 3 proxectos, vai sendo tempo xa de facer efectivamente un expediente, comenzar os traballos para que se construa esta residencia xeriátrica. Claro que non ides agilizar nada porque presentemos unha moción, pero que no 2010 falabades de facelo cos fondos do Plan Miner. En no ano 2016, ti, ademais, en declaracións, dicías que era algo que non podía agardar máis tempo no ano 2016 e que se vai facer con fondos propios. Estamos en xaneiro de 2018, non hai partidas, houve posibilidades, porque non é unha cuestión de cartos de facelo, montar política, polo que parece non hai. Claro, Silvia, eu te agradezo o interés común e compartido. Si fora só cuestión de cartos, se estaba feita, ao mellor había dúas. Se fora cuestión de cartos. O problema é que non é cuestión de cartos. O problema é que non é cuestión de cartos. Porque é obvio, é moi fácil venderlle aos veciños, teñen os cartos, son uns nefastos xestores, entón, claro, non poden facer, porque, claro, que dificultad hai en coller 2 millóns de euros e chamar ao contratista da esquina que che monte unha residencia xeriátrica? Eso está chupado. Está chupado, porque pasa que as cousas non se poden facer así. Claro, reducir todo a ese sistema e contarlle aos veciños, pues claro, parece que as cousas van moi lentas, pero que van moi lentas, que van moi lentas, xa obteniendo os permisos, que va extraordinariamente lento. O sea, eu ainda estou esperando a contestación da Xunta a unha comunicación que mandei, pues non quero mentir, pero o mellor hai case un ano. E ainda non me contestaron, non me contestaron. Pero é que esa contestación da Xunta é fundamental, Xa teño preparada a documentación e os estudios técnicos e económicos, porque xa sigo me van a contestar. Entón, xa, no momento que me contesten, xa o mando. Me explico? Pero é que non é cuestión de que este equipo de goberno decida construir unha residencia xeriátrica, encargar un proxecto e poñelo a andar. As cousas non funcionan así, por desgracia. O mellor, na época que gobernaba o teu grupo, pois iban así. Pero tamén estou esperando ou vendo a residencia xeriátrica que fixeches vos no vosso momento. Que se non fixestes, me imagino que sería porque non podíades ou porque non tiñades cartos ou polo que fora. Non me importa, pero o que teño claro e o que digo e o que reafirmo é o compromiso deste equipo de goberno en que eso se vai facer. Eso se vai facer. Que ocorre? Que evidentemente todos nos desesperamos porque vai pasando o tempo e non se ven avantes. Pero créeme que o traballo subterráneo que hai é moi intenso. Que pasa? Que eso non se ve hasta que empezan as obras ou hasta que se acaban as obras. Pero para chegar a iso fai falta un traballo moi intenso que me podes creer que se está facendo e hai documentación e hai de todo. Que ocorre? Pois que, por desgracia, non vai estar seguramente feita dentro de 6 meses e o mellor tampouco está feita dentro de un ano. Ojalá que sí. Nosotros vamos a traballar todo intensamente posible para que así sexa, pero, por desgracia, conocendo os tempos da administración ou das administracións, dificilmente vai poder ser. Procedemos, quedan un montón de mocións, vamos a seguir sobre o mesmo. A última intervención é moi breve, vale? E vamos a facer 2 intervencións, e que senón volvemos ao mismo de sempre. Trabas burocráticas, entendo que as trabas burocráticas que ten o Concello das Pontes son iguais a outras administracións e en outros concellos ou a través de outros organismos están a abrir residencias. Falamos un proxecto vos, ademais, efectivamente, que alargades de ser algo que tedes no vosso ideario político e estas cousas, desde o ano 2010, e con 3 proxectos e non hai un expediente de inicio de traballos. E tamén pregunto cales son as trabas que nestes momentos tedes para continuar cos traballos. E sabes que os proxectos que se fixeron desde o 2010, como ti dices, son distintos, non ten nada que ver o que se mandou ao Miner co que se vai facer agora. Pero que o que se mandou ao Miner era para que o fixera a Miner. Pasa igual que co moción anterior, co suelo urbanizable industrial de Perapurreira. Faise un proxecto contando con unha financiación dun organismo externo. Cando esos proxectos quedan parados encima dunha mesa dun despacho en Madrid e ali siguen,
hai que maniobrar e facer outro proxecto, hai que facer outra cousa, sí ou non? Entón, plantexamos unha residencia con fondos propios. Se fan os proxectos, se buscan as ubicacións, se empeza a traballar. Pero a min encántame que me preguntes todo isto e se nos diga ou se trate de acusar de que nosotros non facemos cousas a ver, eu entendo o tema da lentitude porque é inevitable a lentitude, pero que nosotros se nos acuse de que tardamos, eso non vou poñer en dúbida. Ojalá puidéramos ser moito máis ágiles, pero de que deixamos de facer ou de incumplir as nosas promesas, eso en ningún caso. Tardemos máis, tardemos menos, eso, vamos, vais a facer. E se un vai avanzando os traballos, pues se vos irá informando, pero que ningún veciño dubide de que a residencia geriátrica pagada con fondos de todos os veciños das Pontes se vai facer. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor da moción. Ui. En contra. Pasamos a seguinte, tamén do BNG. Moción para a modificación da ordenanza reguladora do otorgamento de licencia municipal de primeira ocupación dos edificios e condicións de concesión de licencias urbanísticas. Votamos a inclusión. Sí, venga. Non sei que unha... Kiko. Bueno, pois outra das iniciativas que xa trouxemos en outras ocasións, que preguntamos tamén por ela, que tampouco iba a haber ningún problema a facelo, igual, pues metimos esta moción e xa estades traballando nelo, que diría Aznar, non? Bueno, non sei, pues se é así, alegrarnos de todo iso e só esperar que chegue a bon porto dunha vez, non? Pero bueno, que é o que pedimos con esta moción? Pois o que pedimos é que aquelas instalacións, aquelas obras que están sometidas a expedientes de infracción urbanística, non? Que hai que repoñer legalidade, que ou ben non teñen licencia, ou ben executaron obra por enriba da licencia, e que, por lo tanto, están pendentes das resolucións de expedientes, pois se publiciten da mesma maneira que se publicita a concesión dunha licencia. É dicir, que nas obras figure un cartel, un cartaz, onde se indique que está sometida a ese proceso, que hai unha legalidade aí, e, de ser o caso tamén, incluso, que se resolveu xa o expediente se indica tamén cal é a resolución. Con que finalidade? Pois a finalidade é de proteger intereses de terceiras partes. Tense dado o caso, pode ser dado o caso, de que alguén lle aparezca unha ganga por aí e despois atope como un problema. Non é o primeiro. Bueno, pois, como tería que facer eso o Concello? Pois nos proponemos que se faiga a través da ordenanza que regula a concesión de licencias, onde xa aparece que se debe de poñer o cartaz, unha ordenanza que é bella, pero é a que probablemente necesite máis modificacións, seguro, tamén, pero bueno, a nosa que nos interesa en este momento é esta. Entonces, é a proposta que facemos. Bueno, como está Manolo, saliu, vamos llevar un tempo, despois retomamos. Imos votar a favor, porque todo o que implique máis transparencia sempre estaremos a favor. Pues nosotros vamos a votar en contra. Máis que nada, sorpréndeme, no caso de María, que vote a favor, porque, bueno, desde hai tempo en España están prohibidas as penas perpetuas, confiscatorias e infamantes, que é o que parece que se pide aquí. Ben, como bien de Kiko, xa na ordenanza que temos, xa hai que poñer un cartaz. E a obra que se fai, que seña fruto dunha licencia ordinariamente concedida como fruto dunha consecuencia dun expediente, da conclusión dun expediente de reposición da legalidade urbanística, ten que poñerse cartaz, nos dous casos. O que parece que se pide aquí, que durante a tramitación do expediente se poña ali un cartel infamante, neste caso, que eu penso que está proscrito pola legislación española, para facer ver que, en fin, que se meteu a pata. E iso ten dúas vías, porque pode ocurrir que ese expediente de reposición da legalidade urbanística lle acabe dando a razón o que supostamente infringiu algo. E resulta que estuvo marcado dun xeito infamante
cando o que hai que esperar é a resolución do expediente, porque a resolución pode ser a favor ou en contra. E en todo caso, cando ese expediente se resolva, se resolve en contra do infractor, porque efectivamente infrinxiu, e ten que facer unhas obras correctoras, da maneira que seña, xa ten que poñer o cartaz. Por lo tanto, aquí non se está pedindo nada que non estexa contemplado para información pública de todos os veciños. O que se está tratando con esta moción, eu penso que é unha cuestión xa máis, como digo, infamante, que é o término que mellor já cae a este caso. E nosotros, por aí, entendemos que non debemos ir. Nosotros, bueno, pues, expediente seguimos o curso, si se dá razón o infractor, en este caso porque non había infracción, pues puede ser as como está, e se efectivamente cometeu unha infracción, pues terá que facer as obras correctoras que se impoñen por parte do Concello e terá que poñer o cartaz informativo correspondiente como calquera outro veciño. Por lo tanto, entenderedes que nosotros por aí non vamos a pasar. Gracias. Bueno, gustame ese calificativo de infamante, non sabía que o Concello se dedicaba a abrir expedientes para infamiar, non? Para, non? Hasta onde nos chegamos, vos tedes aberto algún expediente de infracción urbanística, de reposición da legalidade urbanística, donde se di claramente xa que se infrinxeu a legalidade urbanística. E máis, o propio infractor ten xa demolido as obras, non? Ten xa demolido as obras. Tedes aberto outro expediente de reposición da legalidade urbanística donde se di que o edificio non ten licencia de obras. Bueno, iso creo que non é difamar. Creo que non é difamar. Que hai que esperar a que se resolva. Bueno, igual hai que esperar a que se resolva. Nós o que estamos dicindo é advertir que aquilo está baixo a tramitación dun expediente. Advertir. Punto. Eso non é difamar. Eso non é difamar. Non, porque en todo caso, se iso fose difamar, cando te remates co teu expediente, tamén se poden pedir daños e prejuicios, non? Entonces, onde vai a ti a obriga da disciplina urbanística? Non vexo tampouco, non vexo. Bueno, en calquera caso, nós insistimos, parecenos oportuno que se poña ese cartaz, pedimos que se poña a data de inicio do expediente e que cando se resolva se indique a resolución. É o que pedimos. Si eso é contrario á legislación española, bueno, pues ahora podemos entender moitas cosas das que se pasan en España. Non podemos entender. Si eso é contrario á vosa ideoloxía, aos vosos posicionamentos, pues tamén podemos entender moitas cosas xa das que pasan aquí tamén. Bueno, pues ti, como sempre, entendeu que se pareza que eres moi libre de facelo, de manifestalo, de a túa convicción, a túa creencia, a túa posición, faltaba máis. Pero, repito, non falei de difamar, falei de infamar, que é distinto, non é o mismo, nin ten o mismo significado, nin o mismo significante. Segundo, entendo que o dereito á información de calquera veciño está máis que garantizado, porque dubido eu que a alguén se lle ocurra meterse a comprar algo, enseñar un solar, un terreo, un piso, o que seña, sin pedir un informe, a conduta habitual. Alguén antes de comprar algo normalmente se informa da situación. Non sei se existen casos en que a xente se mete a comprar gangas, pero normalmente cando unha topa unha ganga suele ser, pois, como aquelo do chino, que parece moi evidente, pero despois, claro, tamén se pode incurrir nun tipo penal cando un compra, se ofrecen un obxeto robado, un Ferrari, a 1.000 euros, pois ao millor un ten que sospeitar e preguntar a ver de onde ven. Pois eso é o sentido común, que é o menos común dos sentidos, pero que todos debemos utilizar na nosa conduta habitual, impide que se produza esa situación de risco coa que ti tratas de protexer aos veciños. E o que digo é, vexo innecesaria esta corrección, non por unha cuestión ideolóxica ni de nada, sino porque ese cartaz que ti dis xa está regulado e aquel que está obligado a repoñer a legalidade está obligado a poñer ese cartaz. O que dice que vai antes, non lle vexo a utilidade, salvo o tema da infamia, do infamar. É a miña opinión, porque con eso non se gana nada, máis que señalar a un infractor, é dicir, impoñerlle a pena. Porque lo da Edad Media, embriago, e facelo camiñar polas rúas mentras xente lle arroxa obxetos. Eso penso que xa é de outra época. O vexo innecesario porque os dereitos
de todos os veciños, cando alguén fai o que non debe facer, están garantizados, porque como xa te expliquei outras veces, volvemos outra vez ao tema da axilidade, eu garantizo que todos os expedientes de imposición de legalidade urbanística que empezan se acaban, máis que nada porque non depende, por sorte, non depende nin de ti nin de mí, non depende dunha vontade política, non sei antes, agora desde logo non, isto entra por registro, vai ao urbanismo, despois vai á secretaría, cada un dos funcionarios informa o que teñen que informar e despois se levan a fin os expedientes. Entón, bueno, nesa garantía da seguridade, nesa tranquilidade, temos que estar todos os veciños das Pontes. Entón, entendo que isto non aporta nada útil, nin beneficia a ningún veciño, senón a garantía de que o cartaz de obra que se está facendo vai a figurar seña, pola causa que seña, pois ya temos porque xa está regulado. Entón, non lle vexo ninguna utilidade a isto que vosotros pretendedes. Ben, procedemos á votación, entonces, bueno, non sei se Manolo... Esperamos un momento. Estamos na da modificación da ordenanza reguladora para o otorgamento da licencia municipal de primeira promoción dos edificios e condicións xerais da condición de licencias urbanísticas. Xa houve todas as intervencións, xa se debateu e vamos a proceder á votación, por iso estábamos esperando por ti. Bueno, como non escoite os argumentos dos grupos políticos, vou estar. Vale, pois procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Pasamos á seguinte, que é a moción para a modificación da ordenanza fiscal número 1 reguladora do IBI. Votamos a inclusión. Votos a favor da inclusión. Moción do BNG, por lo tanto, Silvia. Sí, bueno, o Grupo Municipal do BNG solicita a Plena Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Punto único, demandar ao Concelleiro de Facenda a coacción do preceptivo expediente ca finalidade de modificar a ordenanza fiscal número 1 que regula o imposto sobre bens inmóveis no senso de que se recollan na mesma a baixa do tipo de gravame aplicable aos bens inmóveis urbanos até valor que, según o informe técnico, permita compensar a suba dos valores catastrais solicitadas polo Goberno Municipal para os anos 2014, 2015 e 2016. Bueno, hai outra moción que sexa denegable na liña de todo o que vimos reclamando desde o Partido Popular nesta legislatura, é dicir, abogar pola baixada de impostos, sobre todo tendo en conta a estructura económica deste Concello. No caso particular do IBI, pois, tendo en conta esas subas de valores catastrais solicitadas polo Goberno Municipal para os anos 2014, 2015 e 2016, que evidentemente non tiñan razón de ser problemas desde o punto de vista de recaudación, xa que un Concello que presenta superávit, e somos da opinión de que cando existe superávit hai que facer un esforzo non para gastar máis, ainda que se teña disponibilidade, senón para que manter a maior cantidad de dinheiro nos pechos das persoas ou dos habitantes das Pontes por local. Evidentemente, como vimos facendo e reclamando en outros plenos, estamos a favor desta moción consistente na rebaixa de impostos, en particularmente no IBI, que ainda que non se pode tocar os catastrais, sí, que estimamos que se pode facer a través do tipo positivo. Sí, xuntos. Tamén estamos a favor polos mesmos motivos. A xente está moi descontenta, últimamente está subindo ano tras ano o IBI e hai moito descontento, é preciso unha rebaixa. Se esta é a forma, pois estamos a favor. Sí, toma. Pois sí, esta tamén a vamos a votar en contra, non por nada. Aquí sí por unha cuestión de coherencia. Aquí está este equipo de goberno que seguramente cometemos moitos erros e facemos moitas cosas mal, pero no tema tributario fiscal desde 2007 para aquí, a ver, se comparamos hacia atrás, é dicir, somos un equipo de goberno que cada vez que trae aquí unha modificación dunha ordenanza fiscal é para bonificala,
cosa que se pode facer antes non se fixo, sobre todo as bonificacións potestativas, falo do IBI, falo do ICIO, falo do IAE. Estades falando, o sea, está metendo unha moción o equipo de goberno que no 2003 creou o imposto da plusvalía, o incremento de valor dos terrenos da tenencia urbana, que neste concello non existía, que non é obligatorio, pero o BNG no 2003 creou a plusvalía, co equipo de goberno, que estamos agora aquí, que fomos que na eliminamos. Que me gustaría saber cantos concellos en España que tiñan a plusvalía a eliminaron. Non sei se habrá algo. Neste pasou, e fixémolo nós. Eso sí, o BNG mete, o grupo político que creou ese imposto, mete unha moción para instarme a min a modificar ordenanzas fiscais. Pois está ben, pero quero dicir, nosotros vamos a seguir nesa línea, independientemente das mocións, unha moción estábamos a votar en contra, porque era o que me faltaba que o bloque me dera ideas neste sentido, simplemente por unha cuestión de incoherencia total. Estaba falando dun grupo político que no tempo que estuvo gobernando, aparte de crear impostos, subía todos os anos, todos os impostos, tasas e precios públicos, prácticamente todos os anos o IPC. Nosotros, desde 2007 para aquí, non subimos ningún dos que dependen de nosotros. Co cal, todos os vecinos das Pontes, mirei esta maña o IPC na INEBase, desde junio de 2007 hasta novembro do 2017, que é o último dato, hai un 15,4%, é dicir, un 15,4% que cada veciño das Pontes paga menos nos impostos que este equipo de goberno decidiu non actualizar, a diferencia do que pasaba na época do bloque. E iso sí, o bloque ahora meteu unha moción para dicirme a min que retoque a ordenanza do IBI, pero decirme que toque todas, pero que xa o estamos facendo. Desde o 2007 para aquí, penso que retocamos o IBI, a ordenanza do IBI, no menos de 6 veces. Non para tocar tipos impositivos, tipos de gravame, pero sí para incrementar os umbrais a partir do cal se cae nun gravame máis alto ou noutro máis pequeno. Implementamos bonificacións potestativas que se podían ter feito en todos eses anos de goberno do BNG, non se fixo ninguna, e fixémolo nosotros. Implementamos bonificaciones, neste caso, por familia numerosa, se non recordo mal, hasta o 90%, e para actividades económicas de especial interese, a decisión do pleno. Eso fixémolo nós tamén, e eso con todas as ordenanzas fiscais. Todas as tasas de precios públicos de auga, saneamento, lixo, vados, que non tocamos, pois xa digo, supoñen un aforro fáctico para cada veciño das Pontes un 15,4%. Entonces, neste terreno, sí que non admito, me parece unha hipocresía e unha incoherencia brutal esta moción, por eso vamos a votar en contra. Eso non significa que nosotros non vayamos ao longo deste ano, que se o faremos, retocar determinadas ordenanzas fiscais, pero non porque dependa da moción, sino porque o vimos facendo desde o 2007. Eso que se chama unha coherencia nunha actuación, neste caso, na política tributaria e fiscal, que levamos desde quitar impostos hasta non actualizar as tasas e precios públicos e retocar as ordenadas para meter bonificacións e rebaixas directas. É dicir, a nosotros sí que non se nos pode acusar de incrementar os impostos, a nosotros non. Este ano que temos programadas tocar cando menos 2 ordenanzas fiscais, sí, e o faremos, pero eso independientemente desta moción, porque xa veñemos facendo 2 anos anteriores. Pues simplemente por eso, por esa incoherencia, vamos a votar en contra desta moción. Sí. É dicir, o motivo polo que ides votar en contra é por o simple feito de que presenta o Grupo Municipal do BNG, co cal entendo que ao longo deste ano vaise levar a cabo a conversación no tipo de IBI. Porque, é dicir, nós presentamos esta moción e porque fotedes vos que nos solicitaxedes no ano 2003 unha regularización catastral e por iso, é dicir, tamén é dicir, o mellor non sube o tipo de gravame, pero se ti revalorizas o catastro, obviamente inflúe no que pagan as veciñas e veciños. Se a moción chega aquí, porque ti, o goberno municipal, solicitou esa regularización catastral para estes anos nos que ven a moción. Entón, pregúntoche, como dis que é unha cuestión de incoherencia, eso significa que en la que non aprove esa moción, neste ano sí, desde as veciñas e veciños compensarlle a subida que vos pedichedes no ano 2003 de regularización catastral? No 2003 gobernaba o Bloque, no 2003 gobernaba o Bloque e sí que se fixo unha regularización catastral que durou hasta o 2003 durante 10 anos, tipos impositivos, no que se meteu a moitos empresarios locales, que nosotros lle rebaixamos
lle subimos un umbral a partir local, pasaban a pagar o 0,46 e vosotros sí que os metistes neso. Por eso me extraña este tipo de cuestións. Tamén quero destacar unha cousa, unha mentira repetida 1000 veces sigue sendo unha mentira. É dicir, eu falo das cousas que dependen directamente de nós. É dicir, que o goberno do PP, a través da Lei Orgánica de Presupostos Xerais do Estado, me obligue ou a subir o tipo imponible ao 0,6 ou a incrementar as bases impoñibles, non significa que eso dependa de mí. É dicir, que a mí me obliguen a tomar unha errónea ou unha mala decisión, pero que é obligada. Eu teño que optar entre unha e outra, entre unha mala e outra peor. E evidentemente, xa o expliquei aquí en pleno moitas veces, non depende da miña ciencia infusa ou de como me levante esa mañá, sino que se pregunta aos técnicos municipais. Se os técnicos municipais me din cal é a decisión dentro das dúas malas, repito, obligadas polo goberno do PP, hai que tomala, non depende de mí, non pode dicir, non subo, non, se obliga pola Lei Xeral de Presupostos do Estado a tomar unha decisión, ou subir a base impoñible do 0,46 que temos agora ao 0,60, ou a subir un poquinho as bases impoñibles, durante 3 anos, obligados, non voluntariamente, por moito que repitades, os veciños non creen, saben de onde ven esa decisión. Entón, temos que tomar entre unha decisión entre unha mala e outra peor. Os técnicos din que a menos mala inmediatamente é subir as bases impoñibles. Si é certo que di Kiko moitas veces que di que eso quedou para sempre. Pero eso a toro pasado é fantástico decirlo e opinalo, pero que ti durante 3 anos está esperando a que publiquen os presupostos xerais do Estado para ter que tomar unha decisión que non sabes canto tempo vai durar. E ese subir o 0,6 sobre o 0,46 podía durar un ano, podía durar 2, podía durar 3 ou podía durar 10, que non sabía. Entonces, cada ano tiñamos que tomar a decisión e tomábamos a menos gravosa dentro de dúas decisións que nos vimos obligados a tomar porque nos obligaba o goberno do PP, repito, non porque quixera este goberno a súa, dentro do que é o seu ámbito de decisión en materia tributaria e fiscal, xa o acabo de explicar. O Bloque creaba o tributo da plusvalía, este equipo de goberno quitaba. O Bloque podía meter bonificacións potestativas nas ordenanzas de ICIO, de IBI e de IAE e nos metimos a nosotros. Por qué? O Bloque actualizaba todos os anos as tasas de prestadores públicos, nosotros nin unha vez en 2007. Entonces, comprenderás que nesto, por moito que querades repetir que nosotros somos responsables de subir os impostos neste concello, non cree nadie porque además non é verdad. As ordenanzas fiscais que o Bloque creou ou que mantivo en tipos baixos, nosotros as mantivemos, porque xa estaban baixas, e entonces estaba ben así. Pero é certo que nosotros, en moitas, acabo de dicir, saneamento, auga, lixo, vados, cada veciño das Pontes está aforando desde 2007 un 15,4%, e iso é un dato irrebatible. E iso é porque gobernamos nosotros e decidimos que iso seña así, pois precisamente porque temos unha situación saneada, solvente, e podemos facelo. Pero iso, para chegar a esa situación, requiere unha determinada xestión, que antes, ao mellor, non había. Porque dudo en moito que na época que gobernaba o Bloque quixera sangrar aos veciños, ao mellor era a situación que tiñan. Eu iso tamén non reconozo. Pero é un feito que antes era así e agora é de outra maneira. Por lo tanto, neste tipo de cuestións, esta moción me parece un pouco hipócrita e incoherente, por esa razón. Que nosotros vamos a tocar as ordenanzas fiscais, si no momento en que teñamos decididas os cambios que se van a facer cando menos en dúas ordenanzas fiscais, pois convocaremos a correspondiente comisión informativa e veredes cales son os cambios que se van a facer. En ningún caso é por compensar unha decisión ou unha mala decisión tomada por este tipo de goberno, por esta decisión, acabo de explicar, que a tuvo que tomar obligada polo goberno do PP en base a dúas decisións que non quería tomar. É como do catastrazo. A mí me veñen moitos vecinos do despacho a decirme, joder, o que estou pagando. Claro, porque moita xente que lle deron de alta bens que non tiñan dados de alta, tamén por unha decisión do goberno do PP que decidiu que había que facer un catastrazo, pretender que eso foi unha decisión deste equipo de goberno, pois eso non vou admitir, porque eso foi obligado para todos os concellos de España. E hai moita xente, por desgracia, creía que cando lle chegaba a tasa de 60, que en realidad era a multa, pensaba que non iban a pagar máis. E o problema é que pagaron o ben que lle deron de alta e además con 4 anos para atrás. E iso, como comprenderdes, por moito que publiquedes por aí, non é responsabilidade deste equipo de goberno. Ojalá este equipo de goberno puidera optar e que non se fixera o catastrazo neste concello, pero fíxose, e non pudimos optar. Por lo tanto, xa digo, por moito que se repita unha trola, non se vai convertir en verdade, sinto moito.
Ben, procedemos á votación. Sí, Manolo. Vale, sí. Só moito por alusión indirectas, digamos. O que sí, o único que é certo de todo o que dixetes é que unha mentira contada 1000 veces sigue sendo mentira. Iso é o único que é certo que catastrazo. Evidentemente, que está aquí en tema de fiscalidade ten as súas diferencias coa maioría do seu partido, e ademais non tiene problemas nunca en amosalas ou explicalas. Pero sí que é certo que ese catastrazo que tivo, desde o meu punto de vista, entre outras cousas como técnico fiscal, sí que ten bastantes defectos, creo que na súa aplicación. Un non pode ser para nada que saian á luz bens que a xente non tiene declarado, porque iso está prejudicando a quen quere cumplir a lei. Entón, iso non pode ser un defecto, non pode ser unha excusa. Outra, como ben dis, forzarome, son bravas dúas, forzarome a elegir entre modificar a base imponible ou o tipo. Unha das dúas. Escollín a menos gravosa. Me parece perfecto, habría que analizala, pero bueno, hasta aí podo dar razón. Pero unha vez que me forzan a tomar unha decisión, unha das dúas decisións, eu teño as ferramentas posibles para neutralizar esa decisión que me obriga a tomar o Estado. Se me fan modificar a base imponible, me obrigan, modifico o tipo. Se me fixeran modificar o tipo, vexo como podo modificar as bases imponibles ou por lo menos a base imponible a tributar. Porque se podemos implementar modificacións en algunos casos, pues podemos implementar modificacións, deduccións, reduccións para amortiguar ese aumento de fiscalización, vale? Entonces, as ferramentas tiñémolas, sí. Non quixemos hacer, vale, escudarse só no catastrazo, non debe ser. Creo que co tempo que levas na Consellería que levas, deberías ser consciente de que tens moitas máis ferramentas como para neutralizar iso, se quixeras. E pois, por outro lado, que sí que agradezo a derogación del curso de vía, evidentemente, pero me da colación de por qué ás veces parece que un non pode estar de acordo ou en desacordo co que di o seu partido. Evidentemente, xa teño manifestado en que hai aspectos estou en contra. Pero eu, me parece que era concelleiro, que cosa verá, incluso a mellor ten máis memoria para esa cosa que a mí. Pero me parece que eu era concelleiro en 2003, cando se aprobou a plusvalía, que este concelleiro votou en contra, pero daquela o bloque non parlava o Real María Solta, sí. Entón xa non digo máis, pero la verdad que non recordo cal fora o posicionamento do PSOE daquela, pero de todas maneiras non é quizás un grupo político que se caracterice por as rebaixas tributarias, non máis ben polo contrario. En este caso é o que pasou. Entón, que me obrigaron, sí, xa te digo, podo aceptarlo hasta ese grado. Que teñas ferramentas posibles para neutralizalos se eu quixera mirar polo ben dos veciños e non só aproveitar ese aumento de ingresos públicos a cambio de poder botarle a culpa a outro partido, pois, o mellor sí que era o momento de reflexionar sobre iso. O que sí se tomo, espero que sea verdade, é esa intención de ao longo deste ano de exercicio fiscal que se poida ver, que se poda plasmar, que podamos apreciar nos nosos recibos de IBI, tamén se tiro guante para outros impostos municipais, para que haxa unha rebaixa considerable e rebaixar a presión fiscal dos veciños deste concello, sobre todo dadas as características particulares deste concello. Non dubides en un momento ganado, porque ves que a lo largo de esta legislatura que compartimos aquí neste salón de plenos, recordarás un bon número de modificacións de ordenanzas fiscais e todas, ao mellor concordamos que dis, tiñas que fazer máis, tiñas que fazer menos, pero todas son para establecer modificacións ou rebaixas fiscais. Eu que sí que non creo son nas rebaixas fiscais con carácter xeral, a presión fiscal ou, digamos, a presión fiscal neste concello
comparativamente falando, porque todo é presión fiscal según donde e con quién se compare. Neste Concello, comparado xa non só coa comarca, ni coa provincia, ni con Galicia, é baixa, e sobre todo se te refieres ao tema do IBI. Eu non teño aquí os datos, pero unha vez por curiosidade, teño mirado concellos de igual tamaño, de máis tamaño, de menos, os da comarca, os da provincia, os limítrofes coa provincia de Lugo, e che garantizo que temos no tema do IBI somos dos máis baixos con moita diferencia. Entonces, eso é un feito. A todo eso se suma, digamos, a política fiscal, xa non digo do meu partido, porque o meu partido, pois, oye, a mellor está gobernando en sitios que necesita incrementar a presión fiscal por unha cuestión ideolóxica para redistribuir mellor entre a sociedade, veciños, a autonomía ou donde seja. Pero o que está claro que aquí neste Concello sempre se di que a dereita gestiona mellor o tema económico. Non digo que non é unha cuestión de izquierda ni de dereita, non é unha izquierda de dereita, é unha cuestión de gestión. Aquí, fruto dunha xestión que se fixo, cada un que lle poña o calificativo que entenda xusto, pois hai unha situación económica que evidentemente é boa e nos permite ser coherentes co que defendemos sempre, que é, pois, oye, pois, si como repartimos mellor entre todos, pois, oye, pois, se poden facer rebaixas, sobre todo en determinados sectores que o están pasando peor, ou pois, sectores máis desfavorecidos, pois, se vamos facendo sempre, pero que vamos facendo sempre desde o 2007. E, polo tanto, a previsión para este ano é que sigamos nesa mesma liña. No, acabamos. Vamos a proceder, pero le vamos debatindo sobre o mismo. Xa chegamos, no, pasamos a votación. O sinto, pasamos a votación. Levamos 7 mocións. Interven, efectivamente. Non porque houber outro turno de palabra. Pois, no, porque sempre... Silvia, por favor, que non te teña que chamar a orde. Debatimos as mocións e volver sobre o mismo. Dinlle a intervención a Manolo porque non había intervido e por alusións de Toni. Acaba de dar a explicación. Vamos a entrar na dinámica de estar aquí debatendo sobre o mismo, facendo os mesmos plantexamentos todo o tempo. Se tes algunha pregunta, vai agora ao apartado de robos e preguntas, faino no apartado de robos e preguntas. Respecto da moción, creo que está suficientemente debatida. Non obstante, se tes algunha duda, plantexo no apartado de robos e preguntas. A moción, imos proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Ben. Procedemos á seguinte, que é moción para a reposición do tratamento fiscal a Endesa. Votamos a inclusión. Votos a favor? Unha moción do BNG tamén, tes a palabra. Bueno, non sei por onde xa darle, porque xa imaginamos cal vai ser o posicionamento, habrá que facer pleno tamén nesto. Encaixa moi ben co debate anterior, hipocresía, coherencia e demais. Bueno, nós o que traemos aquí a petición de que o Concelleiro de Facenda cumpla cas súas funcións. Que o Concello cumpla cas súas funcións. O Concelleiro ven de falar de que hai rebaixas fiscais que traen bonificación sempre nas ordenanzas fiscais, que o BNG fixo o que fixo. Eu xa o dixen algunha vez, non teño ningún problema en que o Concelleiro de Facenda convoque un acto público e debatamos da xestión económica do PSOE e do BNG, cando se queira. E evitamos traela máis a este pleno. Ora, si é certo e concordo co Concelleiro do PP que unha mentira repetida moitas veces nunca vai a ser verdade. Pero, bueno, bonificación, si é certo que se traen bonificacións, pero para quen? Para quen? Non para todo o conxunto. Non para todo o conxunto. E a prova temos aquí. O tratamento fiscal, o tratamento urbanístico que se lle fai a Endesa e que se lle fai ao resto dos veciños non é o mesmo. Non é o mesmo. Estamos falando de que Endesa non solicita licencias de obra. E o Concelleiro sabe que nas solicita, porque xa en algún pleno admiteu que non tiña licencia. Xa en algún pleno recolleu, imagino que recolleu, porque o BNG si lle deu,
información documental para que vira que en aquelas donde solicita licencia non cumple co que establece a licencia, que fai obra maior. Bueno, pois, aínda sabendo todo eso, a día de hoxe, non sei se se está traballando nelo de forma informal, pero de forma formal, oficiosa, con expedientes que non sepamos, non hai nada. Bueno, estamos falando de obras que se acometen, que non son obras no cuarto de baño da casa de alguén que non se ven. Ou que imagino que por esa zona o concelleiro de urbanismo sí que pasa. Non é como a outra, que non sabe como vai, porque por ali non frecuenta, non? Por ali non vai. Pero neste caso estamos falando da central térmica. Por certo, podría mirar algunha máis das que non aparecen nesta relación estes días, tamén as podría mirar. Bueno, nós en este pleno preguntamos si cando houve o derrube da escombreira da Mourela no maio de 2014 con un accidente laboral incluído, esa obra tiña licencia municipal. Afirmouse aquí neste pleno que non. O propio concelleiro de servicios díxonos que era unha obra de urxencia. Bueno, pero xa se lle comentou tamén que, aínda sendo obra de urxencia, necesitaba a preceptiva licencia municipal. Na tiña. Non se solicitou a licencia. Para revisións de grupos, que creo recordar que Endesa se estaba facendo, non sei agora, pero se estaba facendo de cada 30.000 horas de funcionamento, pues estamos falando de 2 anos, máis ou menos, non? Pois de cada 2 anos fai esa revisión de grupos. Ao BNG non lle consta ningunha licencia concedida para ele. Por lo tanto, o BNG entende que non están solicitadas. E estamos falando da revisión do Grupo 4, setembro de 2014, con un orzamento publicitado na prensa, esa é outra, aparece nos medios de comunicación, de 7,7 millóns de euros. A revisión do Grupo 3, en abril de 2015, con 6,9 millóns de euros. Revisións do ciclo combinado, en maio de 2015, con un orzamento de 350.000 euros. Revisión do Grupo 2 da Central Térmica, en abril de 2016, con un orzamento de 8 millóns de euros. Outra revisión do ciclo combinado, en maio de 2016, non temos orzamento. Obras no Encoro da Ribeira, que sí se lle concedeu a licencia, pero nós xa manifestamos aquí que as obras executadas non estaban de acordo ca licencia concedida. Executouse unha caseta nova que non había, cambiáronse, non sei se se cambiaron, porque cando menos moveronse as comportas tamén, por tanto a obra foi bastante máis intensa do que figurou na licencia. A revisión do Grupo 1, que se fixo en marzo de 2017, e na prensa aparecía un orzamento de 8 millóns de euros. A revisión da central de ciclo combinado en maio de 2017, con 600.000 euros. A revisión do Grupo 3, outra vez, en outubro de 2017, con 4,4 millóns de euros. E as obras contempladas no denominado proxecto, mellor dito, proxecto de cierre de la explotación del lignito de As Pontes e os sucesivos planes de labores anuais que se deben de ter presentado na autoridade correspondente e que tamén requiren de licencia municipal. Hasta onde chegamos, nós estas, e algunha máis seguramente, ou non se solicitou licencia, ou se se solicitou, executouse por enriba do licencias autorizadas. Evidentemente, se aquí non hai licencias, pois habría que, entendemos nós, facer os expedientes de reposición da legalidade urbanística, habría que facer, se dá lugar tamén, os sancionadores, e, de todas formas, o que habría que facer tamén é regularizar fiscalmente a contribución que Endesa debería de ter feito por estas obras. Hasta onde nos chegamos non hai nada feito. Podría incluirse en algún tipo de convenio con Endesa, pero nos dos convenios que conocemos de Endesa tampouco aparecen. Non? Nin pasados, nin presentes, non sei se futuros, non? Pero pasados tampouco, xa o digo por se acaso, non? Entón, bueno, esta moción o que ven a solicitar é que o trato que se lle dá a Endesa seña exactamente o mesmo que o resto de calquer veciño das Pontes. É dicir, que o Concello, que o Goberno Municipal teña un trato igual para todos. Bueno, a verdade é que por motivos laborais moitas das mocións non puden examinadas hasta casi a entrada do pleno. Ademais, justamente que se quedara esta para casi o final. Nesta moción vou máster. Pero vou máster por un motivo fundamental. Pareceme que
o que aquí se redacta, e aquí se expón, desde o meu punto de vista, é dunha gravidade tal que por un lado evidentemente recoñezo que non me deu tempo a examinar, como grupo político planteei as miñas demandas de información, os servicios tanto xurídicos como económicos do Concello, porque se hai algún atisbo de certeza en todo isto, existe as súas de legalidade que aquí se redactan, e sobre todo ese trato desigual tributario, pois evidentemente teño que guardarme as decisións que teña que tomar como grupo político, como concello deste concello. Xuntos? Nos unos algo similar. Non temos datos sobre todas estas obras e revisións e demais que se pon aquí. Efectivamente, todos os veciños, cando temos unha obra, temos que vir aquí a solicitar unhas licencias, uns permisos, de supoñer que máis poden, ou os que máis, efectivamente, os que máis se ven, tamén o deberían de facer de primeiros e deberíase de revisar que se cumpra. Entón, de momento tamén nos imos a abster porque a realidade é importante. Ben, neste caso, primeiro, negar a maior, é dicir, non hai un trato desigual entre un veciño calquera e Endesa. Si é certo que o Bloque xa manifestou as súas dúbidas neste tema en varias ocasións. Si é certo, tamén como ben di, que de momento non hai expediente oficial, si houve intercambios de información, non en todos os casos, en algúns, menos da mitade. E entón eu fai unha proposta. Si pode ser, me gustaría que se retirara a moción, facemos a solicitude de todas e cada unha da documentación destas obras por canal oficial, imagino que non tardará moito en enviala, que o arquitecto fai o informe correspondiente e a partir de aí vemos que é o que hai que facer, porque eu xa, falando con técnicos diferentes, xa as teño escoitadas de todos os colores. Entonces, fai esta proposta, retirar a moción, solicitud de inmediata documentación, informe do arquitecto municipal neste caso, e unha vez informado polo arquitecto municipal, tomamos as medidas oportunas as que haiba que tomar os que proceda. De mellor, eu teño claro que en algún caso destos si fai falla licencia, noutros teño as miñas dúbidas, e en todo caso, como en algún outro caso anterior que debatimos aquí, non depende de min, nin do meu criterio, se é necesaria licencia ou non, é unha cuestión de un criterio técnico. Entonces, vais o mellor é solicitar por canal oficial a documentación técnica, que o técnico revise e que informe o que teña que informar, e a partir de aí nos poñemos en marcha hasta o final co que hai que facer, que por parte do Concello xa digo que non hai unha voluntade específica de dar un trato distinto a Endesa, simplemente é unha cuestión, pode ser, non quero falar nin de responsabilidade ni de nada, simplemente que o mellor un veciño tamén pode facer unhas obras na casa entendendo que non ten que pedir licencia. Non sei se Endesa chega a esa conclusión tamén nalgúna das obras, non sei, pero en calquera caso fai esta proposta, non sei que opinas. Sí, a verdade é que se me desconcertou a moción, me acaba de desconcertar máis a súa intervención. Vamos a ver. Por un lado, evidentemente, claro que vamos, por lo menos este grupo vai servir de información, non só arquitecto técnico, sino xurídica e económica. Ahora, o que sí que me parece bastante grave é que o concelleiro de Facenda diga que tamén ten que pedir esa información. O sea, eso sí que me parece bastante grave. O sea, estás dicindo que estás levando a concelleiro de Facenda sin ter os coñecementos precisos de todo o que está relatando aquí o Venegas. Eso parece a mí, sinceramente, para levar a concelleiro de Facenda, parece bastante grave a estas alturas. Aquí están relatando cousas desde 2014, parece bastante grave que teñas que unirte a nós para solicitar esa información. Entonces, deduzco, Manolo, que ti xa tes o criterio técnico para saber se isto requiere licencia e se hai que... Ti iso xa o sabes. Eu estou dicindo eso, eu como non o sei, por eso vou pedir. O que me parece grave é que o concelleiro de Facenda
que estamos en xaneiro de 2018 non saiba respecto de parte destas actuacións que son públicamente coñecidas e que non saiba se requerían licencia ou non requerían licencia e polo tanto, se son gravables ou non son gravables. Eso sí que me parece. Pues entonces... Oye, é unha opinión, Vale. Entonces digo, ao millor sei máis do que parece, ou teño máis opinións do que parece, pero non quero aquí abrir un debate inocuo, sino que quero centrar a cuestión para evitar debatir alegremente ou falar sobre fume. É dicir, eu propoño algo que penso que é de sentido común. Retiremos a moción, repito,